I'm Donald Trump. I wrote The Art of the Deal. I say not in a braggadocious way. I've made billions and billions of dollars dealing with people all over the world, and I want to put whatever that talent is to work for this country. So we have great trade deals. We make our country rich again. The revolution hung in the balance. Then somehow they began listening to each other, compromising, finding common purpose. And by the time they left Philadelphia, they had begun to see themselves as one nation. Sí, non te confundes, estás a ouvir Facemos Historia, o podcast que nos leva de forma amena en pequenas doses a través do tempo. E sí, escoitaches a Donald Trump e a Hillary Clinton, dos dos 4 candidatos á presidencia dos Estados Unidos, dos que sin dúbida algunha ouviste falar. Unha vez máis, entre o 2 e 8 de novembro de cada ano bisexto, os cidadáns estadounidenses son chamados a votar, a decidir quen vai ocupar a presidencia da súa nación. Estas son as 58ª eleccións da democracia máis antiga das que están vixentes na actualidade. Episodio 5. Yes We Can, o liberalismo e o nacemento dos Estados Unidos. Facemos Historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. Grazas por ouvirnos neste novo episodio de Facemos Historia. Son José Antonio Martínez e hoxe viaxaremos da actualidade das eleccións nos Estados Unidos até a súa orixe. Un par de notas. De gañar Trump, teríamos o presidente dos Estados Unidos máis maior da súa historia, máis se gañar Clinton, desde que George Washington iniciou a listaxe de presidentes en abril de 1789, teríamos por primeira vez unha muller como presidenta. Pensades que realmente se pode decir que se acadou a igualdade entre homes e mulleres? Mais hoxe non nos imos deter na dinámica electoral da selección, senón que nos preguntaremos sobre o proceso que levou a que unha nova nación xurdise e adoptase o liberalismo político, as ideas da Ilustración, como referente para construir un país. Aqueles que renunciarían a unha liberdade esencial por comprar un pouco de seguridade momentánea non merecen nin liberdade nin seguridade. Benjamin Franklin, na Asamblea de Pensilvania, 1755. Mas antes de emprendernos a nosa viaxe transoceánica, témonos que deter en Europa, concretamente na Inglaterra do século XVII, onde os membros da burguesía erguéronse contra o seu monarca ao considerar que se estaba a instaurar o absolutismo, e fixeron realidade iso que se deu en chamar monarquía limitada, aínda que polo camiño rodase algunha cabeza. Desde a Idade Media, o exercicio do poder da monarquía inglesa estaba controlada polo Parlamento, organizado en 2 cámaras compostas polos representantes da nobreza e o clero, a Cámara dos Lores, e da burguesía, a Cámara dos Comúns. A realeza tiña limitado o seu poder, é dicir, tiña que consultar e solicitar a aprobación para poder levar a cabo algunhas medidas, en concreto o relativo á aprobación de novos impostos ou a declaración de guerra. Ambos estaban moi vinculados, xa que a política beligerante dos monarcas obrigaba a imposición de novos impostos para poder pagar o exército. Así chegamos a Carlos I, que reinou entre o ano 1600 até o ano 1649, cando foi executado polos seus oponentes despois dunha guerra civil. O seu desexo de gobernar sen o Parlamento, ao non conseguir autorización para o financiamento da súa política militar exterior, a persecución implacable dos súbditos que se opuñan ás súas decisións fixeron que a maioría dos ingleses o consideraren como un tirano, malia que dende o punto de vista do dereito teórico o rei non estaba a incumprir ningunha das prerrogativas que lle daba a lei e a tradición. Pódese entender que novas ideas arraigaran entre a poboación inglesa e as perspectivas sobre o exercicio do poder era diferente. A Guerra Civil, coñecida como a Revolución Inglesa,
A primeira das revolucións que, seguindo principios liberais, estanderanse nos séculos seguintes, levou á fin da monarquía e a instauración dunha república presidida por Oliver Cromwell, quen xogara un destacado papel militar na guerra. Sen ser un monarca absoluto, o poder que acumulou Cromwell durante o seu mandato foi moi superior ao que nunca tivera Carlos I. Tras a morte de Cromwell, restaurouse a monarquía, subindo ao trono Carlos II, fillo do rei asusticiado. Tivo que aceptar o control do Parlamento, aprobándose en 1679 o habeas corpus, onde se garantía por escrito as liberdades individuais dos ingleses, impedíndoselle a coroa calquera detención arbitraria. Como vedes, púñase por escrito que as persoas tiñan dereitos que o monarca debía respectar, un dos principios ilustrados postos na práctica. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Morto o rei sin descendencia, sucedeu no seu irmán, Xacobe II, intentando de novo gobernar sen o Parlamento, inmerso nun conflito relixioso entre católicos e protestantes. O Parlamento ofreceulle o trono ao príncipe holandés Guillermo de Orange, protestante, e Xacobe II viuse na obriga de exiliarse a Francia. En 1689, o candidato a rei aceptaba xurar a Declaración de Dereitos, Bill of Rights en inglés, redactado polo Parlamento e onde se limitaba o dereito da monarquía en cuestións de aprobacións de impostos, na xestión económica, no poder sobre o exército, así como garantía o funcionamento do Parlamento, na liberdade na elección dos seus representantes, na liberdade de palabra dentro do propio Parlamento ou na frecuencia co que este debería reunirse. Aquí temos na práctica a consolidación dunha separación de poderes, unha das ideas centrais do liberalismo político proposto polos ilustrados. A monarquía ocupaba o poder executivo, mais cun poder e prerrogativas limitadas, mentres que a elaboración das leis, o poder legislativo, estaba en mans do Parlamento. Comezaba así a funcionar un sistema liberal parlamentario. As músicas en Facemos Historia. Fiquemos en Inglaterra da man máis ben da música de Henry Purcell, o máis importante compositor barroco inglés. Cunha vida moi curta, morreu no ano 1695 á idade de 36 anos, a súa carreira estivo moi ligada á Casa Real Británica, desde que moi cativo formou parte do coro da Capela Real, onde cantou na coroación do rei Carlos II, sendo posteriormente compositor de violíns da corte e finalmente organista na abadía de Westminster. Como compositor, destacou polas súas obras vocais, entre as que temos varias óperas e algunhas adaptacións das obras de William Shakespeare. Inspirouse nos membros da Casa Real para compolas, como foi o caso do rei Xacobe II, para quen compuxo unha peza para conmemorar o milagroso rescate do afundimento do barco no que viaxaba. 16 anos máis tarde, os ingleses non o celebrarían tanto, nin el tampouco, ao verse obrigado a exiliarse a Francia. Nós, o pobo dos Estados Unidos, a fin de formar unha unión máis perfecta, establecer xustiza, afirmar a tranquilidade interior, prover a defensa común, promover o benestar xeral e asegurar para nós mesmos e para os nosos descendentes os beneficios da liberdade, estatuímos e sancionamos esta Constitución para os Estados Unidos de América. Inicio da Constitución dos Estados Unidos, 1787. Menos dun século despois da aprobación do Bill of Rights, de novo cidadáns británicos levantaríanse contra a tiranía exercida polo monarca inglés, acusando de tirano por prácticas parecidas ás que provocaran a Revolución Inglesa, establecer novos impostos sen sometelos a consulta, a privación do dereito de lei común, o uso de torturas contra as persoas e outros.
Mais estes británicos vivían alén do océano, nas colonias establecidas na costa leste da América do Norte. Imos asistir á primeira insurrección dunha colonia contra a súa metrópole. E o que é máis importante, o nacemento do primeiro país que se rese polos principios democráticos propostos polos ilustrados e a primeira constitución escrita da historia. Os colonos británicos estaban descontentos pola discriminación que sufrían fronte aos habitantes de Inglaterra. Dende o punto de vista político, non podían enviar representantes ao Parlamento. Dende o punto de vista económico, non se lles garantía a liberdade de iniciativa, tendo vetadas algunhas actividades a causa dos monopolios impostos pola coroa británica, e os seus produtos non podían competir en igualdade de condicións cos ingleses, ou estar gravados con fortes impostos e arancéis. Esta revolta contra as injustizas, a desigualdade de dereitos impostas dende Inglaterra é o que está detrás da rebelión e da guerra que vai provocar o nacemento dun novo país, a independencia dos Estados Unidos de América. A revolta contra a prohibición do comercio do té á poboación das colonias no ano 1773, que supuso o inicio da guerra, non foi máis que o desencadeante final. Unha longa e cruenta guerra prolongouse por máis de 10 anos. Guerra civil, guerra de independencia, máis guerra internacional, polos apoios económicos e militares dados por Francia e España, rivais estratégicos de Gran Bretaña. Gran Bretaña, finalmente, recoñecería a independencia das colonias no ano 1783, proclamada polos representantes das 13 colonias en Filadelfia 7 anos antes, un 4 de xullo. En 1787 redactouse unha constitución escrita que aseguraba a separación de poderes e establecía un sistema federal republicano cun presidente elixido polos cidadáns que gozaría dun amplo poder. Esta constitución mantense ata a actualidade, só sendo completada e actualizada a través de emendas. O debate sobre o uso de armas en Estados Unidos demostra a estabilidade da constitución, xa que ao parecer o seu uso garantido na redacción orixinal, a xustiza americana indicou a súa vixencia. A Constitución dos Estados Unidos completouse cunha declaración de dereitos, onde se garantían as liberdades básicas de religión, de prensa, de expresión, de reunión, así como o dereito a todos os cidadáns a un xuízo xusto. Por outra banda, certificábase que ninguén podía ser privado da súa vida, da súa liberdade ou da súa propiedade sen un procedimento xudicial xusto. Estados Unidos foron a proba de que as ideas ilustradas non eran unha simple proposta teórica, sino que eran un programa sobre o que construir un país na práctica. Podíase ou non estar de acordo con este modelo, mas non se podería dicir que non era viable. E os Estados Unidos vanse convertir no modelo para outros territorios na busca da súa liberdade, como vai ser o caso das colonias españolas en América. Os principios da Ilustración funcionaban na práctica. Que a sociedade avanzase cara á felicidade ou que a igualdade entre todos os cidadáns e a xustiza recollida na legislación funcionase xa é outra historia. Ou a mesma, mais noutro episodio. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través de nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.